En Ourense, a mocidade ten que marchar pola falta de oportunidades e de alugueiro asequible. Por eso, dende Xuventudes Socialistas e dende o Grupo Municipal Socialista, presentamos unha iniciativa. A nosa proposta é moi simple. O Concello sería un intermediario entre propietarios e inquilinos, servindo de garantía aos propietarios de que ao final de cada mes terían o pago do seu arrendamento e a maiores unha asistencia xurídica, e para os inquilinos a garantía de ter o acceso a unha vivenda a un prezo bastante xusto. O noso obxectivo é que dentro de 20 anos no casco vello de Ourense teñamos un 20% de vivendas públicas ou protegidas, aproveitando programas de financiación estatal, europea e autonómica como pode ser o Plan Rexurbe, para que todas esas vivendas que se puedan construir ou rehabilitar teñan esa consideración de protegida aquí, na nosa cidade, e que neste solar, por exemplo, podamos ter un bloque de vivendas para a xente que máis o precisa. E por último, os socialistas tamén propoñemos bonificacións fiscais para mozos e mozas menores de 35 anos e a conversión dos espazos baleiros no casco histórico para a vivenda protegida.